Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos. Moi boas tardes. Estamos ca información nesta xornada de xoves, día 11 do mes de febreiro, no que lle recordamos os datos COVID. En este caso, melloramos claramente en Cerceda. Temos 8 menos que na xornada de onte. En concreto, temos 36, son os datos que vamos mellorando. A xente vai se recuperando, aínda que siga habendo infectados polo tema do COVID e incluso tamén xente que, por desgracia, xa non está con nós nas últimas 24 horas, incluso 2 falecidos por COVID aquí en Cerceda. Falaremos dos datos, como tamén do concurso de Antroido que convoca e que organiza o Concello de Cerceda nos colexios, do programa PEL Reactiva que teñen que xustificar as axudas aos autónomos e pequenos empresarios que solicitaron estas axudas, e tamén falaremos de obras no Concello. Escoitaremos o alcalde falándonos delo. A empresa Naturgy proxecta 2 estacións de servicio de hidróxeno verde en Galicia. Unha delas será aquí en Cerceda. Tamén unha empresa tramita un novo parque eólico entre a Laracha e Cerceda. Falaremos das novedades do carnet Xoven, de Sogama, que destina 1 millón de euros para renovar e ampliar as súas oficinas en Cerceda, e de doación de sangue. Se vai a poder doar sangue dentro de 2 semanas aínda en A Silva, por se alguén xa quere planificar. Pecharemos co tempo, donde para mañán venres hai unha clara melloría, alternancia de nubes e claros con temperaturas frescas. No Concello de Cerceda baixamos nas últimas 24 horas, temos 8 casos menos, 36 en total, unha tendencia a baixa que estamos levando a cabo nos últimos días, o que fai ter esperanzas de que se volva a situación que tivemos prácticamente fai mes e medio, 2 meses, de 0 casos antes do Nadal. Agora temos 36, 8 menos. É lo debido a moita xente que xente que estaba en cuarentena e que se está dando de alta por fortuna, en este caso de xeito pois afortunado, como decimos, estáse dando de alta os veciños que tiñamos en cuarentena. Aínda así, tamén volve a haber casos positivos, e como nota tráxica, tamén hai falecidos aquí no noso concello por mor desta pandemia, por mor do coronavirus. Nos colexios, no cruce de Cerceda, sigue habendo alrededor de 7 positivos e ningún docente, mentras que no Celso Emilio Ferreiro de A Silva non hai ningún. A nota xeral na nosa área sanitaria, seguimos descendendo no número de hospitalizados. A día de hoxe temos 225, 19 menos que na xornada de onte. Por lo tanto, moita xente tamén se está dando de alta nos hospitais, e na UCI pois baixou en 4 o número de enfermos que hai críticos na nosa área sanitaria. Hai 76, 4 menos que na xornada de onte. O número de contaxios en Galicia descendeu lixeramente en 617 por PCR. Eso sí, a tráxica noticia sigue sendo a dos falecidos, que estamos en cifras récords aquí en Galicia. De novo, 23 falecidos en Galicia nas últimas 24 horas. Insistimos, números importantes o de falecidos, 23 traxedias que estamos tendo de xeito regular nos últimos días, moitos falecidos para o número de contaxiados que temos na actualidade. En canto ao resto dos concellos, os datos dos concellos da nosa arredor tamén están mellorando. En concreto, baixan en todos os concellos agás na Laracha, que suben nun caso. Na Laracha teñen 92, un caso máis que na xornada de onte, mentras que Ordes baixa en 3 casos, ten 133, Carral baixa nun caso, ten 42, e Tordolla baixa en 2 casos, ten 26. Por exemplo, Carballo baixa en 5 casos, ten 269, e claramente baixa Arteixo, A Coruña, Culleredo, Cambre, baixan claramente. En xeral, a tendencia é a que baixen o número de infectados. Insistimos que esos son os datos esperanzadores, pero aínda así non hai que baixar a garda, porque sigue habendo infectados e sigue habendo falecidos por mor
desta pandemia. Así que manteñan as mascarillas, distancia social, hixiene de mans, e lembren que estamos con alerta máxima de restriccións. Así que teñan prudencia, responsabilidade e entre todos intentemos cuanto antes cortar esta pandemia. Cambiamos de tema, falamos agora en este caso, cambiamos de tema para falar do Antroido, porque a vida sigue e o Antroido xa non é nos últimos anos, no ano pasado en este, xa non vai a ser como era o normal, pero dende o Concello se pretende que especialmente para os máis xóvenes, para os mozos, mozas, nenos e nenas, sigan tendo esta tradición do Antroido, evidentemente coas restriccións e medidas pertinentes. O Concello organiza un concurso de máscaras e outro de disfraces. Ambos os dous para os alumnos dos colexios Celso Emilio Ferreiro de Asilva e o colexio O Cruce de Cerceda. En canto os de infantil e primaria teñen un concurso de máscaras que se van a realizar no propio colexio, nas clases, e en este caso para os da ESO teñen un concurso de disfraces que teñen que facer na casa. Para o concurso de máscaras haberá 3 categorías: a de educación infantil, a de primeiro e segundo e terceiro de educación primaria, e de cuarto, quinto e sexto de educación primaria. En cada unha destas 3 categorías se vai a poñer en valor a originalidade e o uso das técnicas empregadas nas máscaras atendendo as características de cada categoría. O xurado estará composto por mestres dos colexios e técnicos do Concello. O venres día 19 de febreiro, o Concello recollerá as máscaras para que o xurado poda facer unha valoración das mismas. E dentro de cada categoría, nesta concurso de máscaras, hai premios. Na primeira categoría, educación infantil, o primeiro premio será unha tablet, o segundo premio unha mochila e xogos educativos e o terceiro premio xogos educativos. A segunda categoría, exactamente igual, unha tablet de 10 pulgadas para o primeiro premio, unha tablet de 7 pulgadas para o segundo e uns cascos plegables para o terceiro premio, igual que na terceira categoría. En canto aos alumnos da ESO, o Concello organiza un concurso de disfraces caseiros. Cada participante, cada rapaz, cada mozo, moza, debe achegar unha foto co seu disfraz caseiro relacionado con calquera das diversas situacións xeradas pola situación do COVID-19. En cada categoría poñerase en valor a originalidade e o emprego de materiais caseiros para realizar estes disfraces. As fotografías hai que presentalas en formato digital por correo electrónico na dirección de cultura@cerceda.es. Cada participante achegará un correo individual coa fotografía como asunto sin comprimir. O archivo debe ter como nome o título do disfraz. No corpo do correo aparecerá, ten que poñer o autor, título da obra e o teléfono. A data límite para chegar esta foto por correo é o domingo día 21 de febreiro ás 12 da noite. As fotos achegadas serán colgadas no Facebook do Concello de Cerceda e as que máis me gustas teñan serán as gañadoras. As votacións comenzarán entre o luns 22 ata o xoves 25. Aquí tamén haberá premios para os 3 primeiros clasificados de cada unha das categorías. Entre os premios para os primeiros son unhas tablets, para os segundos un aro de luz selfie con trípode e uns auriculares e para o terceiro premio un aro de luz selfie con trípode. Cambiamos de tema. Lembramos que xa está publicada a resolución definitiva da concesión aos beneficiarios das axudas do PEL Reactiva que convocou a Diputación xunto co Concello de Cerceda para autónomos e pequenos empresarios para intentar de paliar de algún xeito con unha axuda económica as pérdidas ocasionadas ao longo do ano pasado, na pandemia, en concreto cando estivemos en situación de confinamento. Unha vez que rematou o plazo, agora teñen de tempo para xustificalas, insisto, teñen de tempo a xustificalas ata que remate o vindeiro mes de marzo. As axudas concedidas foron un total 35 e 2 foron denegadas. Os importes oscilan entre os 3.000 e os 1.500 euros. Lembren que é un plan que
en este caso tivo un orzamento de 100.000 euros, dos quais 30.000 foron postos polo Concello de Cerceda e o resto, os 70.000 restantes, pola Diputación Provincial. Teñen ata o 31 de marzo para xustificar estas axudas que lle foron concedidas. Falámosles agora de obras. O alcalde de Cerceda falounos nas últimos programas de varias obras, moitas delas que xa estaban rematadas, que atinxían o plan de obras e servicios da Diputación incluso de 2019-2020, outras moitas que quedaron pendentes do ano pasado por mor da situación na que estamos pasando e algunhas delas xa que se incluyen no vindeiro post-2021. Obras que se están acometendo en Cerceda e das que outras que se están facendo xa, que se están rematando, obras do POS, obras do IDAE, e entre elas, pois lembren, está esa senda peonil de Albarda, están os pluviais na Cerdeira, pavimentación en Portobrea e Sucadío, o casco urbano de Cerceda xa se rematou, beirarrúas en Santa Margarita, en a Silva, tamén se acometeu o arranxo da cuberta do patio do Colexio do Cruce e quedan pendentes os accesos ao colexio, tamén moi importantes. Xa se rematou tamén a ponte que conecta a aldea de Vilar, a instalación de novos tubos e tamén unhas barandas nese lugar. Tamén sustitución de luces LED en Xesteda e parte de algúns lugares do Concello. Desto, precisamente, recordamos o que nos decía Juan Manuel Rodríguez, alcalde de Cerceda. Tamén se está contratando a Dirección de Seguridade e Saúde, a Dirección de Obras de importancia que se van a facer en breve. E simplemente tamén durante estas semanas, a parte de outras que xa temos comentado aquí noutras ocasións, o que se está poñendo é o alumeado novo en Recegulfe. Tamén se está iniciando a obra financiada polo IDAE nun 80%, que é do cambio de iluminación en Xesteda a LEDs, empezaron onte concretamente, e a que está prácticamente rematada é a senda da Albarda, que xa temos comentado noutra ocasión, que tamén ten os dous arboliños situados estratégicamente a carón dos bancos, para que neses bancos dé a sombra nas horas que se considera que máis paso e máis circulación vai ter a propia senda, non? Pero en todo caso, pois esas son as tres que se están facendo neste momento. E despois hai que ter en conta tamén que vaise a presentar as obras para o POS, os proxectos para o POS 2021, que, bueno, son obras interesantes que vamos a propor para todo o Concello. Lóxicamente, sempre hai que facer unha selección, sempre propoñemos moito máis dos medios que finalmente hai, pero, bueno, o que non se poida facer, o que non se poida contratar para este ano, pois, quedará para a ocasión seguinte, non? As verbas do alcalde, Juan Manuel Rodríguez. E tamén a empresa Naturgy, lembren, a propietaria da central térmica xa pechada, a central térmica de Meirama, proxecta 2 estacións de servicios de hidróxeno verde en Galicia. Unha delas vai a ser en Cerceda. Cerceda e despois tamén Porriño son os 2 enclaves escollidos pola empresa Naturgy para ubicar as 2 instalacións de servicio de hidróxeno que proxecta construir en Galicia para alimentar a mobilidade sostible nas zonas urbanas e interurbanas da comunidade. A firma Naturgy escolleu Cerceda porque aí pretende ubicar unha planta que podría convertir en un megamotor de hidróxeno verde. No Porriño sería por razóns logísticas, será por razóns logísticas e de tránsito ou en este caso, o lugar de, como decíamos, logístico principal. O seu desenrolo se levará a cabo nas instalacións do clúster de logística en Galicia. Ambas as dúas formarán parte de un ambicioso plan para expandir o uso da enerxía renovable por todo o territorio español, donde espera levantar unha rede de 38 estacións de repostaxe antes do 2025, unha cifra que podería aumentar con posterioridade ata as 120. A iniciativa podería evitar a emisión de máis de 30.000 toneladas de CO2 o ano. Naturgy presentou este proxecto ao Ministerio de Transición Ecolóxica, en este caso, para un proxecto de innovación para optar ás axudas que vai a convocar tras o peche tamén da central térmica de Meirama. Máis obras, ou en este caso máis iniciativa empresarial.
Unha empresa tramita un novo parque eólico entre a Laracha e Cerceda. A empresa Greenstone Renovable, con sede en Córdoba, iniciou a tramitación ambiental necesaria para construir un novo parque eólico entre os concellos de Cerceda e a Laracha. A Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda xa recibiu a proposta técnica e agora deberá dictaminar o seu impacto. Xa está aberto o plazo para alegar nesta iniciativa. É unha instalación denominada como Parque Eólico de Meirama. Estará constituída por 5 aeroxeneradores de 4,2 megavatios de potencia unitaria, o que supón 21 megavatios de potencia total instalada. Segundo se recolle no proxecto, o recinto se sitúa nunha zona limítrofe entre a Laracha e Cerceda. En concreto, está ubicada entre as parroquias de Soandres, Montemayor e Cerceda. Os aeroxeneradores teñen un rotor de 117 metros de diámetro e van a estar montados sobre torres tubulares cónicas de 91 metros de altura. O acceso ao parque que se proxecta será dende a carretera AC450. A empresa explica que esta instalación se localiza, insistimos, no Parque Eólico preto do Parque Eólico Coto Loureiro, pero mantén as medidas necesarias e obligatorias pola administración e están agora pendentes este parque eólico pendente tamén da declaración de impacto ambiental que debe someterse a esta evaluación ordinaria como é o caso. Cambiamos de tema, falámosles agora do carnet Xove. O carnet Xove, que xa lembren vostedes, vai destinado a rapaces e rapazas ata 30 anos para xente xoven con, en este caso, descontos en locales comerciales, entradas aos espectáculos, etc. en Galicia. Pois agora vai a ter novedades. En concreto, a vixencia vai a ser indefinida. En lugar de caducar cada 2 anos, o carné Xove será válido ata que se cumplan os 30 anos. Por tanto, se suprime as tasas para a súa renovación. No caso de usuarios actuais, o novo deseño do carné Xove tamén se enviará aos domicilios dos usuarios, coa vixencia indefinida xa incorporada. Isto non será preciso tramitalos de novo. O envío do carné de xeito gratuito será a domicilio a todos os mozos e mozas galegos de entre 12 e 30 anos, ao redor de 400.000 persoas. Este proceso se realizará nos primeiros meses de 2021 e unha vez os usuarios reciban nas súas casas, tan só terán que activalo nun dos centros habilitados para tal fin, dos quais se dará cumprida información para disfrutar das súas ventaxas. Tamén haberá unha aplicación móvil que vai a permitir xeolocalizar os establecementos adheridos ao carné Xove. No caso de persoas mozas que queran solicitar o carné, antes de que lles chegue nos domicilios, poderán realizalo seguindo o procedemento común ata o momento, ben de xeito telemático a través da sede electrónica da Xunta ou nun dos puntos emisores do carné. Cambiamos de tema para falarlles agora de Sogama. A Sociedade Galega do Medio Ambiente destina 1 millón de euros para renovar e ampliar as súas oficinas en Cerceda. Os pliegos e as condicións da actuación poden consultarse na plataforma galega de contratación. Sogama sacou a licitación o contrato para as obras de ampliación do edificio das súas oficinas en Cerceda, así como para a reforma das fachadas de varios edificios do seu complexo medioambiental. O importe ascende a 953.000 euros e pode consultarse na plataforma galega de contratación. A obra comprenderá as instalacións, ampliación e mellora de accesibilidade ao edificio de oficinas e reforma da fachada, do mueble e vestuaria da zona da vixiancia e accesos ao edificio de pesaxe. Tamén se reformará o porche traseiro que une a oficina co vestuario. Estas obras incluídas, lembren, xa están a contratación e o pliego se establece un plazo de entre 8 e 16 semanas como máximo para acometer a ampliación e as melloras en materia de accesibilidade e para outro proxecto da reforma da fachada se estipula unha marxen de entre 6 e 12 semanas a contar dende a fecha da firma do acto de inicio das obras. Tamén nos informan dende o A2 que se vai a poder doar sangue en Asilva. O venres 26 de febreiro
Pola tarde, dende as 4 ata as 9, haberá no campo da Feira da Silva un autocar blanco do Centro de Transfusións de Sangue de Galicia. Ali se poderá doar sangue o venres 26 de febreiro. E imos a rematar co tempo. Galicia vai a quedar durante a xornada de mañán, venres, baixo a influencia anticiclónica, aínda que con ventos do sudoeste que arrastrarán moita humedade. Con esta situación, mañán agardamos ceus anubrados pola mañán, pero xa pola tarde irán abrindo e podendo alternar xa nubes e claros durante a tarde. Abriránse grandes claros pola tarde. As temperaturas mínimas sufrirán un lixeiro descenso, mentras que as máximas continuarán sin cambios. Teremos en Cerceda unhas mínimas de 7-8 grados e as máximas sobre 13 grados. Os ventos soprarán do sur-suroeste, frouxos no interior e moderados no litoral. Pois co tempo rematamos o informativo nesta xornada de xoves. Mañán venres voltamos. Saúdos na radio, está Tomás Ramos na realización, na edición, na montaxe televisiva, Manuel Irís na redacción e quen lles falou, Manuel Ángel Villa. Moi boas tardes. Adeus.